Acondicionamento Rúa Costa da Granxa, este está aquí, aquí no casco urbano de Porto do Son, onde está o colexio, son as rúas que baixan hacia aquí ao concello, desde o pabellón Santa Irene, o colexio Santa Irene e o pabellón, son as rúas que baixan hacia aquí ao concello. Acondicionamento do contorno da iglesia de San Martiño de Miñortos, por valor de 129.000 euros, non sei se dixen a outra a Costa da Granxa, valor de 25.537. Acondicionamento do contorno da iglesia de San Pedro de Miñortos, 129.669 euros. Rúa Petón de Baia, aquí tamén en Porto do Son, por valor de 39.900 euros. Acondicionamento da Rúa Salvador, aquí tamén en Porto do Son, por valor de 49.504 euros. Humanización Rúa Fonte de en Portosín, ali en Coira, por valor de 83.194 euros. Reforma da Rúa San Andrés en Portosín por valor de 84.818 euros. Tamén se están a retomar as obras xa adxudicadas que se viron paralizadas pola declaración do estado de alarma, cun investimento próximo a 1 millón de euros financiado tanto pola Deputación da Coruña como con fondos propios do Concello. Se están en activo, pois mira, un outeiro baixo fase 1 por valor de 103.315 euros, outeiro baixo fase 2 por valor de 169.147 euros, Horta das Romeras, 239.321 euros, Saneamiento en Camaño, 181.376 euros, Parque de Basoñas, que además agora vamos a ir ca dirección de obra ali xa a obra, para poñer xa que a empresa facer a ata de replanteo, 106.000 euros, Humanización contorno da Igrexa de Baroña, 89.105 euros, e Beira Rúa e Miñortos por valor de 92.400 euros, que iso fai 980.969 euros. O alcalde quixo agradecer o gran labor dos servizos técnicos do Concello que durante esta época de paralización administrativa traballaron arreo para poder realizar as contratacións e reactivar a obra pública no municipio.